tes arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maya. porque todos agardan por ti. A abella Maya aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maya aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maya aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. Nai Coraxe. Hola, Maya. Willy, que faz ti por aquí? Cría que tiñas que axudar a ventilar a colmea. Oh, Willy, mira. Bos días, pequeniños. Oh. Penso que te adoptaron. Adoptaron o meu almorzo. Iso é o que adoptaron. Temosles que procurar algo para comer. Non vos gusta. Willy, vou ir buscar outra cousa. Pódelos vixiar. Ai, está ben. Pero só un pouquirrichiño, Sodes ben enchedoiros. Ai! Ei, acogade, que non vos vou dar todo. Ole, Maya! Non sei que comen normalmente. Maya, mira o que fan. Foi unha sorte que pasásemos por aquí. Son moi noviños para andar sós por aí, non? Si, queda con eles, Willy. Vou tratar de atoparlle a nai. Ai, por fin. Ben, que vos preste o almorzo. Non, non son vos a nai.
crías. Esa vaga tan enorme é toda para ti. Oh, non. Oh, esta vaga é para os meus filliños. É a única cousa que comen. Son 4, pero a esa idade comen tanto como 10 crías. 4. Daquela é probable que sexan os que atopei na fraga. É imposible, non hai tanto tempo que saín. Ai, seguro que as miñas crías están agardando por min no niño. Non! Mi madriña, mi madriña. Creo que tardei demasiado. Demasiado. Os zapateiros compórtanse así. Se tardas demasiado en traerlles algo para comer, as crías vanse e buscan unha nai que os manteña mellor. E este ano houbo tanta seca que por aquí case non hai vagas. Dis que atopaches 4 crías na fraga, non? E onde están? Non moi lonxe. Agarda aquí e tráiochas. Dixenvos que paredes. Non, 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 non. Ai. Non vos movades ou voume enfadar. Mamá! Willy! Atopei a súa nai! Ai, Maia, por fin! Estes monstriños perderon o control. Veña, vamos! Vamos todos en correr! Vamos todos a comer! Vamos todos en correr! Grazas outra vez. Desculpa, non me presentei. Eu chámome Maia e este é Willy. E eu son Lucette. Oh, non! Teñolles que buscar algo máis para comer. E vos, filliños, quedade aí. Agarda, ao mellor podoche axudar a buscar vagas desde o aire. Sería máis rápido e non terían tempo para fuxir. Willy! Vou volver á colmea. Willy, por favor, non podes quedar aquí e vixiar os pequenos. Dormide. Agora tens que pechar os ollos. Iso é. 1, 2, 3. Ai! Oh, non! Non é justo! Voume enfadar! Estás ben, Willy? Aí tedes. Que vos preste! Se forte, Willy, non vou tardar. Ei! Non! Necesito-a! É miña! Ei! Non! Vaise resolver todo, Lucette. Veña, atoparemos outras vagas. Oh, non! Oi, debo estar soñando. Botei unha soneca de 10 segundos e dobrouse o número de crías. Isto non o poderemos amañar nunca. O máis probable é que todas esas crías sexan dos arredores e que non teñan nada que comer nos seus niños. Ímolas ter que manter a todas.
E ímolo facer, e imos axudar Willy e eu, de acordo? Ninguén entra, ninguén sae, vale? Mira, ali, hai moita froita para as crías. Ninguén entra. Ai, ninguén sae. Ai. Maia! Alerta! Temos máis visitas! Quizais poidamos atopar outro niño máis grande. Preto dunha mata de vagas. Sería moito menos traballo. Mirade, son eses os que nos levaron as crías. A culpa é toda dela. Non podes coller todas as vagas da pradería. Os meus pequenos están aquí. Mirade cantas vagas teñen. Xa vos lo dixen. Escoitade! Cada vez que ides procurar comida, arriscadesvos a que as crías se vayan do niño. Oh, ten razón. E que facemos? E se vos xuntades en vez de traballar cada unha pola súa conta, como fan na colmea? A xantar. Oiches iso, Maia? Saben dicir o meu nome?